Sí, señora presidenta, señorías. Despois da fusión das caixas populares de aforros de Galiza, que se transformou nunha fisión, nunha desintegración, como eu mesmo vaticinara, e tamén daquela o profesor Xavier Vence, que coincide nisto como pronóstico, pois o que veo a seguida foi o que estaba non anunciado, pero sí predeterminado por os poderes correspondientes, o espolio financiero. Primeiro, o espolio das caixas, ao perderen a súa natureza en institucións financeiras de economía social, por tanto, non capitalistas, concurrentes coa súa natureza originarias do aforro popular, que incluso levaban aquel engadido de Montes de Piedade, e creadas por fundacións ou institucións, grupos de cidadáns, no seu caso, corporacións administrativas ou públicas, como os concellos ou algunhas diputacións. A continuación, o espolio do resultante do espolio anterior, do cambio contra a natura da índole das caixas a convertirlas na nova Galiza Banco. Agora, como ben sabido, a piques de consumarse ese espolio tamén por uns gobernos, tanto do Estado como da autonomía galega, que, mentras consideran que Caja Madrid, pese a toda o xurre que destila a historia desa institución e algúns dos persoeiros que hoxe están de novo a ser convertidos en emblemas do apodrecemento moral do sistema financiero e das instituciones políticas monadas por detalle, pois que é considerada como sistémica, aquí non, porque o Estatuto de Galiza non existe para ustedes. O Estatuto que considera, atribúe competencias exclusivas, único que en política financiera, máis que nas caixas de aforros, pois ustedes non defenden o Estatuto. Por tanto, tamén é espolio dos contidos competenciais do Estatuto de Galiza. Logo, concurrentemente con eso, espolio de casi que a mitad do aforro popular galego. Non vou repetir as cifras que se dan, porque van pasar a máis de que vai utilizar unha vez máis esos aforros para financiar operacións fora. Aquelo que Brañas denunciara, Brañas, que é unha persona moi estimada verbalmente polo Partido Popular, hasta dedica unha fundación, pero practica absolutamente todo o contrario do que Alfredo Brañas, que non era precisamente de esquerda ni marxista, pois predicaba, e que falaba dos polos financieros deste país, no seu discurso de apertura de curso de 1892 na Universidade de Santiago, na que era catedrático de Economía e Facenda, despois denunciado por outros como Alexandre Bóveda. Bueno, pois finalmente o que estaba a acontecer, se habían sabido que o sistema financiero galego recollía toda a forma popular, máis a remesa dos emigrantes nos anos 60, para financiar el desenvolvimento económico en los centros de gravedad daquilo que se chama o Triángulo Euskadi, Madrid, Valencia e Cataluña. Valencia e Cataluña como o mesmo vértice. E agora volvemos ao mesmo. Por eso non houve o desenvolvimento económico en Galicia comparable, porque era a extraversión do potencial de creación de capital que tiña xenerado para a cidadanía de aquí e as emigradas. E agora expolio na obra social das caixas, o único que queda coa natureza ainda originaria das caixas de aforros. Hai casi un ano, en decembro do 2012, Nova Caixa Galicia inicia o proceso de transformación e fundación e a Xunta, en resolución do 28 de ese mes, disolve o Consello de Administración da Caixa. Créase unha comisión xestora interina, absolutamente interina, formada por unha Pilar Cibrán en calidad de antiga secretaria do Consello de Administración da Caixa Nova, que dimitirá no mes de abril sin que conste esa dimisión, que non saibamos, non doa. O don Gonzalo Ortiz, en calidad de antigo secretario do Consello de Administración de Caixa Día, que o saiba tamén é o director xeral, como se chame, da Cámara de Comercio da Coruña. Isto é importancia para o que direi a continuación.
Don Manuel Galdo, director general de Planificación Financiera, con voto de calidad. E don Jesús Navazo, su director general de Consejería de Hacienda, don Pedro Otero, como presidente de la Caixa de Fórmula de la Caixa Galicia, con voto pero sin voto. No existe fundación legalmente. Dende aquella, a Xunta, ante las reclamaciones de los representantes del personal, para que de una vez se constituya fundación, de un pretexto preciosísimo, que había que tener tiempo para llegar a un acuerdo entre los grupos parlamentarios para la composición do padrado de la nueva fundación, porque además lo que se pretendía era que hubiese representación parlamentaria. Nos, desde luego, no tenemos noticia de que se nos estén indicados en mediante propósito. No sé si otros grupos sí. O que está a acontecer durante este tiempo es que en realidad se está prolongando la interinidad para intentar, en primer lugar, levar adiante una conformación do padroado a imaxe do Solton Caixa Madrid, donde a propia xestora que propón os membros do padroado e a partir de ahí o propio padroado que sustitúe os membros que causen baixa, por lo tanto que se reproduce a sí mesmo un padroado mal nacido. E teño aquí, por si les interesa, tamén yo puedo entregar a mesa do Parlamento, precisamente fotocopia do informe. E incluso tamén teño do documento que o gabinete ¿cómo se llama? Galicos. Fixo para justificar esa tropelía. Naturalmente, no sé si es el mismo gabinete que informó para acaso no hospital de Vigo. O no, no sé, no estoy nada seguro. Discúlpenme si minto o si me confundo. Ven, pero aparte de eso, que significaría deixar fora do padroado as entidades fundadoras antigas caixas ao propio Parlamento, bueno, pois o máis importante é que trata de expoliar determinadas áreas de actividades clave no futuro da fundación, primordialmente a Escola de Negocio. E por dúas veces intentou, a primeira, en outubro de 2012, e parárona o representante dos traballadores mediante un burofax remitido a propio Consello de Administración. De Nova Caixa Galicia, tengo aquí a copia, y otro a don Alberto Núñez Feijóo. De momento, eso deu lugar a que se parase, pero ahora en tercero plano. Y el tercero plano, el instigador, el tercero plano, el que le va a dar es nada menos que don Eduardo García Elquiaga, que es el director de la Escola de Negocios, y yo creo que está intentando llevar adelante una operación, da que di, que consta que yo di, que fachendea de ter que presentado este plan personalmente en Montepío ao presidente Núñez Feijóo, que ten o seu aval e o seu mandato para sacar isto adiante e que o seu apoio está situado nese nivel de administración. De que se trata? Moi simplemente, é un plan que consiste en que se transformaría eso, venderíase a Escola de Negocios a un grupo de inversores que están preseleccionados e naturalmente sin concurso ni nada por o estilo. Te diga, a futura fundación da Caixa Galicia nada máis que 20%, Xeas Galicia 10%, un grupo de profesionales cercanos 15%, un grupo de inversores de 6 años vinculados en forma, na formación 30%, un grupo de empresas privadas, con o mismo asociadas ao tecido galego, 25%. Pero ademais, cando Xeas Galicia venda a súa participación, entón, en vez de teren en conxunto 70%, terán 80%. A Escola de Negocios é a única fonte de ingresos que ten realmente, e con un potencial extraordinario, a obra social. É o único que pode impedir, ademais, que se consume o espolio non só da Escola de Negocios, sino tamén do patrimonio artístico, do patrimonio arquitectónico e todos os centros e actividades que constituen propiamente a obra social. Nos, o resto da argumentación e, sobre todo, da información sobre ese plan absolutamente perverso, antidemocrático, voume limitar agora a ler os contidos da parte dispositiva da nosa iniciativa, a ver se vai resultar que temos que ser os albulgueiros, os que montamos circos e asuntos como espectáculos, por visto, que ofenden a dignidade desta Cámara, os que defendamos a obra social, mentre o Partido Popular o que fai é unha operación ilegal antiestatutaria de espolio.
Instamos a que se ultime de manera inmediata el proceso de legalización da fundación, dando remate a prolongada situación de interinidad e co conseguinte de disolución da comisión xestora e elección constitución do padroado. Dous, que o padroado inclúa como membro do mesmo a representantes antigas entidades fundadoras das caixas, membro de todos os grupos políticos con representación do Parlamento e polo menos dous representantes do cadro inversor. Estou rematando, trae seis puntos, creo que os podo ler. Tres, que este padroado sexa profesional onde se escollan persoas de valía no eido da cultura, formación, acción, sociedade ou economía. Que non teña acceso a este padroado ninguna persoa que teña sido membro do Consello de Administración das antigas caixas. Que entra mentre non estea constituído o padroado, a comisión xestora se limite simplemente a función da xestión ordinaria. E que se aporten as actas da comisión xestora a este Parlamento para que os grupos parlamentares podan coñecer a diversidade de decisións adoptadas neste primeiro día. Se vostedes non están dispostos ni siquiera a conceder un segundo para acabar de ler unha iniciativa da parte dispositiva, vostedes non merecen estar nesta cámara. Moitas gracias.